E imos repasar rápidamente, mentres atopamos tamén aí, que por detalles estamos buscando aí os brazais de capitán, pero nos imos repasar rápidamente os 11 cos que van salir ambos equipos e tamén, por suposto, o resto da convocatoria que están aquí neste All-Star Fútbol en Lugo. Comezamos coa selección de preferente terceira, que vai xogar con número 1, Canario, do Atlético Escairón, número 4, Pochi do Carroldas, número 6, Roy Campos do Ribadeo, número 8, Robert do Carballedo, número 10, Fajín do Lemos B, número 11, Gerardo Carrera da Sarriana, número 14, Óscar Local do Celeiro, número 17, Diego Arias do Lemos, número 29, Borja Castro do Lemos, número 20, Chechu do Santa Vallés e número 9, Javi Castro da Comercial. Acompañan a esta convocatoria Nacho do Castro B, Muñiz do Santa Vallés, Luaces do Sober, Víctor do Rubián, Manu Gurio do Novonovski, David Bento, Voz e Carrasco do Atlético Escairón. Comandan esta selección de preferente terceira os adestradores Javi Chichón e don Paco Corredoira. Por parte da selección da primeira e segunda regional, que van sair neste campo do Catro Ventos co seguinte 11, con Trullo, o número 1 do Xovelago Baixo Paus, co número 2, Pradani Prieto do Iberia, número 3, Moncho do Lourenzá, número 4, Arias do Ural, número 5, Tourón do Brollón, número 6, Raúl do Paradela, número 10, Lorenzo do Monterroso, número 14, Manu do Chantada, número 20, Hugo do Portomarín, número 21, Anxo do Chantada Atlético e número 36, Pairo Campo do Burela. Completan a convocatoria Asier do Santa Comba, Xairo do BCBA, Seipo do Cabreiros, Maite do Xovelago, José do Cospeito e o guardamallas Jacobo da Candelaria, combinado dirigido por Óscar Méndez Sandiánez e Roberto Fernández Alvarellos. Arbitra este encontro do All-Star Fútbol en Lugo un dos nosos grandes seguidores, sempre tamén a carón dos colexiados, Álvaro Balín González. Imos todos juntos a disfrutar dun auténtico partidazo deste encontro masculino do segundo All-Star Fútbol en Lugo.
Esatto.
Antes de que se muriera, Chegou o primeiro gol da tarde, chegou o primeiro gol da selección de primeira e segunda regional. Marca Hugo, futbolista do Portamarín, para poñer por diante o combinado adestrado por Óscar Méndez, Berto Fernández Alvarellos. Scanto un po'. Ok, Ramon.
¿No te perdiste? No, porque yo sí. La primera, en la segunda Alicia que se que más claras primera parte de cara a gran cita de mañana que contaremos aquí Alicia en ese lugar ha ido ese que
Chega o segundo gol do conxunto da primeira e da segunda regional. Gol de Jairo Campo, futbolista do Burela, dorsal número 36, que marca o segundo do partido, marca o segundo Proseus. Continuamos neste encontro do segundo All-Star Fútbol en Lugo. Selección primeira e segunda regional 2, selección preferente terceira regional 0. Un servicio de terraza. ¡Smenta! Vamos, ven por él. Trae 5 euros. Por cerveza 5 euros. No me cago en nada. Me queda así. Cago en Dios. Pero no te he dicho 3, toma. Duas! No, per c'è un cazzo, però pensé che non Gracias.
Chegamos ao tempo de cerra neste partido hoxe no fútbol de Lugo. Ímonos ao descanso co resultado da selección da primeira e da segunda regional 2, selección da preferente e da terceira regional 0. Agora unha pequeno tramo de música e nada estamos xa cos sorteos que vos temos preparados para seguir disfrutando neste segundo All-Star Fútbol de Lugo. Imos, Martín, sacar o número que vai entregar un estuche de 2 luvas, cortesía de Roberto Fernández Alvarellos. Para que número vai ser? O 386, 386. A ver se batimos cun porteiro ou con alguén que poda facer un amigo porteiro. 386. Está por aí? Pois pode facer un amigo porteiro, un amigo porteiro ou porteira con esas luvas. Talle número 10. Continuamos. Imos agora sortear unha camisola do Club Deportivo Lugo. Unha camisola do Club Deportivo Lugo.
Camisola do Club Deportivo Lugo. Temos aquí outro neno, como te chamas? Vale, pois vai ser que chutones outra rifa. Metes a mão aquí e sacamos outra rifa. Imos sortear unha camisola do Club Deportivo Lugo. Por número 324. 3, 2, 4. 3, 2, 4, camisola Club Deportivo Lugo, sorteo que traemos da man de Roberto Fernández Alvarellos. 3, 2, 4. Además sacou un número Álvaro, así que sacou uno a boa. 3, 2, 4, ten por aí 3, 2, 4, témolo. Témolo 3, 2, 4. Camisola do Club Deportivo Lugo. Vale, continuamos. Imos agora a por outro estuche de viño. Ethan, toca, se queres sacar. 347. Sacamos unha rifa, unha rifa. Quedan dous máis. Sorteo dun lote de viño, cortesía de Condado de Sequeiras, pro número 287. 287. 287. Para Roberto Varela, Casa Amistade de Chantada, alias Bimbo. Sorteo de un lote de viño, cortesía de Conde de Sequeiras, a quien agradecemos tamén que nos servía dos seus produtos para ter aquí hoxe no All-Star Fútbol en Lugo. Imos con dous regalos máis que nos quedan, se non me equivoco. Agora é un regalo vintage. Este é un regalo vintage. Este é un regalo para amantes do fútbol. Camisola da Sociedade Deportiva Eibar, coa que xogou na temporada 2002-2003 Paco Corredoira, que está hoxe aquí connosco neste partido das estrelas do fútbol lucense. Imos sacar outra rifiña por aí. Andrea, se queres sacar aquí ou ofreces a alguén máis? Pois sacamos outra rifiña e vai ser 288. Está tocando moi próximo. As mans son inocentes. Camisola de Paco Corredoira, histórica, temporada 2002-2003, coa que percorreu os campos da segunda división, Dirección Regional. Quédanos agora un regalo máis. Remexede por aí, remexede, porque nos queda unha camisola de porteiro de Roberto Fernández Alvarellos, do Club Deportivo Lugo. Témola por aí, Andrea. Pro número 364. Número 364. Camisola de Roberto Fernández Alvarellos, Club Deportivo Lugo, camisola de porteiro. 364, dixemos. 364. Iván Crespo salió con 4-3-3, pero este 3-6-4. Démoslo 3-6-4, vale, perfecto. Marcos. Dorsal número 11 da Sarriana, marca Gerardo Carrera. Apretas o resultado no marcador con este selección
Selección Primera e Segunda Regional 2, Selección Preferente Terceira 1. Rematamos tamén os sorteos. Grazas a todos por participar, por colaborar connosco. E ao remate do partido tamén pedimos que aguantedes un pouquiño, aguantad un pouquiño, porque tenemos tamén entrega de medallas para os xogadores protagonistas e ainda nos queda algunha que outra homenaxe máis, vale? Gracias a todos por colaborar con Fútbol Inmundo.
Vai matar la tarde, no sabía qué hacer. ¿Sabe lo chistoso de eso todo? Lo chistoso de eso todo.
Los últimos minutos de partido, aquí no le está el fútbol y digo, selección, la preferente, la centralista, dos, la primera de la segunda regional, otros dos. ¿Qué vamos?
Gol la selección de preferente tercera regional consumas a remontada en esta segunda mitad de los campamentos. Número 3, marca Víctor Dormian, Muñer por diante, combinado al estrado por Javi Chichón y Paco Corredoira. Gol la selección de preferente tercera regional, marco cuarto, equipo dirigido por Javi Chinchón y Paco Corredoira, dorsal número 11, Varese de Sarriana, Gerardo Carrera.
Qual queda, qual queda, Eso aquí es. sobre el chikungunya. Sí, llévate el día. Sei que vas posar ropa po ano, eu escutei iso. Abre diario do mercado. Abre diario do mercado. Non renovas. Diario do mercado, logo, agora vas para o diario do mercado. Vai salir com a foto caindo na borbulha. Se lle pos que non renovas nun terror, igual. Abre tu teléfono despois, sabe? Vamos a hacer todo el día. Si no renova, no tiene que ir. Pasa por ahí, Manuel.
Non me queria que entrava ao estádio. E se perde o é bem muito presente. Sim, cara. Foi à Corunha que foi. Este queria uma cara foi eu. Foi na rede. Eu fui ao ver quando ganaram no 0. Sube Manolo, che fai sempre centrale.
Manolo, carrilero! Danno ora come una risposta 5 minuti. No, puedes usar. San, vamos a mirar las fotos. Me encargo yo que la subo yo. Così su ai no, se no non c'è la si può finale. Canarias. Gol da selección de preferente terceiro nacional, chega o quinto do partido, chega o quinto do conxunto adestrado por Chinchón e Corredoira neste All-Star Fútbol en Lugo e marca o futbolista do FOC, o número 19, David Ben. Pedimos vos desde aquí que, por favor, a xente que se poda quedar ao remate do partido, pedimos vos que vos quededes uns minutinhos máis, porque quedanos unhas homenaxes pendentes a futbolistas que están xogando e que van deixar o fútbol, e tamén entregaremos unhas medallas a todos os futbolistas que formaron parte de ambas seleccións, vale? Así que, os que tedes presa deixamos por marchar, pero os que podedes aguantar un pouquinho máis, agradecemos moito que permanezades aquí
no campo do Catro Ventos. Gracias. Pois pode ser unha das últimas accións deste partido deste All-Star Fútbol en Lugo. 5-2 abaixo, colle Jairo Campo, perna dereita, gol! Gol da selección de primeira e segunda regional para axustar máis o marcador nesta recta final do All-Star Fútbol en Lugo. 5, selección preferente terceira, 3, selección primeira e segunda. Saca ahora. Digo, sabe un momento, además. Cinco. Vaya semana nos esperan no Instagram. No vaya día. Somos un grupo, Remate partido del All-Star Fútbol en Lugo. Finaliza con resultados selección de preferente terceira regional 5, selección de primeira e segunda 3. Grazas enormes a todos os futbolistas que estiveron en riba do Catro Ventos e por suposto tamén aos seus adestradores.